Importante victoria hoxe aquí en Abanca Balaídos ante un rival complicado como o Villarreal e dominando prácticamente durante todo o encontro. Sí. Cal era a túa valoración? Pois moi felices, creo que a sensación que temos dende o inicio hoxe é que fomos controladores do partido, que tivemos moi claras as situacións nas que podíamos facer dano, nas que podíamos superar a súa presión, o seu bloque defensivo, e a verdade é que é certo que logo ca expulsión na acción de Alfon pois axuda moito, porque esas axudas deles defensivas pois é máis un pouco máis doado atopar esas solucións, e a verdade é que moi felices. Autor dun dos goles do encontro, non? Cales foron as túas sensacións? Pois moi ben, a verdade é que despois do partido do outro día que quedou aí unha sensación moi agridulce para min, porque, bueno, co 1-3 e ca sensación de que podíamos elevarnos o partido, pois non foi así, pero de novo o equipo pois volve a poñerlle a cara as cousas, pon toda a ilusión, toda a intención de gañar os partidos, de ser dominadores. A verdade é que creo que estamos vivindo un gran momento, tanto no vestiario como fora. Poder vivir estes ambientes, estes partidos aquí é unha barbaridade e hai que disfrutalo moito. E como foi ese momento do gol, non? Esa xogada e poder disfrutalo tamén aquí diante de toda a afección? Pois levaba tempo sen marcar en Balaídos, era algo que aí tiña na cabeza, tiña moitas ganas. É certo que disfrutamos de moitas victorias e as disfruto moito, pero hoxe poder marcar pois outra vez na casa ca miña familia, ca afección, a verdade que é moi bonito. É unha xornada intersemanal e Abanca Balaídos cheo, non? Sí, a reventar, a verdade é que esta mañá cando pensaba dicía, bueno, igual hoxe non hai tanta xente, pero ao revés, sempre está ata arriba, sempre a xente con toda a enerxía, ese momento do himno a capela, a verdade é que estamos vivindo un momento máxico e hai que disfrutarlo moito. Bueno, Joel, parabéns pola vitoria, segunda titularidade consecutiva e a un gran nivel. Cales foron as túas sensacións sobre todo do xogo? Bueno, hoxe a verdade é que moi contento, outro día tamén, contento coas oportunidades que me está a dar o míster e hoxe moi contento pola vitoria do equipo tamén. Unha vitoria importante tamén ante un rival moi exixente como Villarreal. Cal é a túa valoración? Bueno, creo que fixemos un bo partido, sobre todo, como ti dis, ante un rival como Villarreal que está a loitar pola Champions, e creo que o equipo fixe un gran partido e moi contento. Unha boa dinámica tamén para afrontar esta recta final, non? Estas últimas 5 xornadas. Sí, a verdade é que esta vitoria danos moita confianza para afrontar estes últimos 5 partidos e con ganas de que veña xa o seguinte. E como sempre, ese final de partido con esa comunión con toda a afección que hoxe aquí nunha xornada intersemanal estaba a reventar Balaídos. Sí, a verdade é que pouco máis se lle pode pedir a esta afección, é unha afección de 10 e cando xogamos aquí na casa é un orgullo estar no campo ou fora e a verdade é que darlle as grazas e que sigan así, que xuntos vendrán cousas bonitas. Bueno, tamén importante vitoria ante un equipo moi exixente como Villarreal aquí en Abanca Balaídos, non? Sí, bueno, sabemos que o Villarreal é un tremendo equipazo e, bueno, estamos contentísimos con esos 3 puntos. E cales foron as túas sensacións sobre o Torre do Xogo? Bueno, foron boas, é verdad que levaba moito tempo sen xogar 90 minutos, estou algo cansado, pero bueno, xa tiña ganas de volver e, bueno, estou contento, pero con moitas cousas que mellorar. E sobre todo tamén volver aí a senda da victoria, que é moi importante para afrontar agora estas últimas 5 xornadas. Sí, bueno, é verdad que viñamos de 2 derrotas consecutivas e tiñamos ganas de facer estes 3 puntos para irnos ao parón máis tranquilos. É emocionante, non? Ese final de partido, como esa comunión entre o equipo e a afección, como vivides, que mensaxe tedes tamén para todos eles? Sí, bueno, notase moitísimo cada vez que xogamos aquí en Balaídos, ao final do partido que cantan o himno, notase moitísimo, estamos aí, como ti dices, con esa conexión. Nada, mandarlle unha mensaxe de agradecemento, non hai palabras para agradecer todo o que fan por nós, como se nota que están aí, e iso, moitas gracias e espero que sigan así.